falaba de que lingua e tecnoloxía vayan a man. É un proxecto inédito en Galicia, digital, ao mesmo nivel que calquera outra persoa, en calquera outra lingua, en calquera outra parte do mundo. Constantemente que as tecnoloxías, que a informática, que as redes sociais, como pode ser o CITIUS ou o Instituto de Lingua Galega, ambos da Universidade de Santiago de Compostela. Moi bo día. Se queremos que o galego non se apague, e todos estamos convencidos de que esa é a nosa loita, representa mellor que ningún outro elemento o que significa ser e sentirse galega. Bueno, pues nada, vamos a ver. É un investimento inicial público de 15,5 millóns de euros, período 21-25, e isto supón o maior investimento directo na promoción do galego de toda a nosa historia. A mobilización de máis de 45 millóns de euros privados a través de novos produtos tecnolóxicos que se van a beneficiar dos desenvolvemento producido neste marco de Proxecto Nós. Se poden crear entre empregos directos e indirectos unhas 450 empregos. Este proxecto ten como principal obxectivo garantir que a cidadanía poida interactuar co galego no mundo digital, ao mesmo nivel que os falantes das linguas millonarias dende o punto de vista de persoas que as falan. En concreto, vai a permitir xerar e compilar unha variedade de recursos lingüísticos digitais de calidade en galego que serán gratuitos e en código aberto, de forma que poden ser utilizados tanto por empresas como por institucións, como por calquer tipo de persoa. E estarán basados na inteligencia artificial e nas tecnoloxías da linguaxe. Aspiramos, pois, a lograr que os falantes poidan usar o galego con normalidade nos dispositivos que con normalidade utilizamos todos os días. Asistente de voz, sistemas de recoñecemento de fala ou traductores de alta calidade, en fin, todo o que xa estamos acostumados para saber exactamente que significa unha palabra dun idioma que non coñecemos.